Boas noites. Onte volveu a saltar a voz de alarma tras un novo aviso sobre o violador de Augas Férreas, xa que ao parecer a segunda vítima do agresor avisou a policía de que creíra que o vira saír do mesmo edificio onde levou a cabo os ataques. Tralo aviso, a Policía Nacional reforzou aínda máis a vixianza, enviando un bo número de axentes á zona, malia que a maior parte deles en uniforme. Nen Bargantes, cando chegaron os sospeitosos xa desaparecera, polo que este dispositivo mantívose no lugar día e noite, facendo especial fincapé nas 3 portas de acceso ao edificio ou no garaxe, malia que tamén houbo presencia policial no entorno da praza. Así o informa hoxe o diario El Progreso. Por outra banda, segundo fontes próximas á investigación, parece ser que as pesquisas para tratar de identificar o violador xa levaron os axentes do caso a centrar a súa atención nun sospeitoso que responde ao perfil facilitado pola descrición de ambas as vítimas. Nen Bargantes, polo de agora non se descarta ningunha outra liña de investigación e a policía segue traballando arreo para deter ao agresor. E dende a plataforma feminista de Lugo, pídenlle ao seu delegado do Goberno, Ramón Carballo, que leve a cabo unha comparecencia para explicar o estado da búsqueda do agresor, xa que afirman non entender como é posible que o violador sega en liberdade e a cidadanía sega sen coñecer o seu retrato. O Goberno da Deputación levará ao Pleno Provincial do vindeiro martes os pregos da concesión do primeiro centro de recría de gando vacún público en España por valor de 40 millóns de euros, que é a valoración económica destas instalacións e dos terreos onde se afincan, para así poder abrir o centro na vindeira primavera. Así o avanzou esta mañá o vicepresidente da Deputación, Álvaro Santos, que tamén explicou que estes pregos foron elaborados por unha comisión técnica. Santos dixo tamén que unha vez aprobados os pregos no Pleno, o seguinte paso será publicalos no Boletín Oficial da Unión Europea, debido á súa valoración de 40 millóns de euros. E tras a súa exposición pública, a concesión podería resolverse nuns 60 días. Nen Bargantes, mentres non se resolve este proceso, o Goberno da entidade provincial acordou esta mañá na Xunta de Goberno levar a cabo nas instalacións unhas melloras recomendadas pola Comisión Técnica e valoradas en 300.000 euros. Lévanse celebrado numerosas reunións de traballo desta Comisión Técnica nas que, entre outras cuestións, se fixo unha recomendación para a mellora do benestar animal na primeira fase do seu tratamento no centro de recría. Esta consiste na construción de unha cuberta para cubrir os 6 pasillos existentes entre os 200 boxes onde se ubicarán as novillas dende que entran no centro de recría cuns 15 días e ata aproximadamente os 6 primeiros meses. Esta iniciativa apróbase para a súa execución nun período máximo de 3 meses e por un importe máximo de 300.000 euros. Eses 3 meses son o que nos marcan a previsión que se manexa para a posta en marcha do centro de recría, co cal, pois, a principios da primavera do ano que ven, poderían entrar as primeiras novillas, xatiños, que acabarán sendo novillas co seu xatiño dentro, para no centro de recría. O Pleno de xuño aprobou este Goberno o modelo de xestión destas instalacións, e digo o Goberno porque o Partido Popular xa estivo. Trátase dun modelo de xestión pública o que definiu a dita Comisión Técnica de Expertos e que se basea na concesión deste servizo contando coa participación directa do sector agrogandeiro. Transcurridos os períodos legais de exposición pública, podo avanzarvos que ao Pleno de novembro este Goberno presentará os pregos de concesión do centro de recría para un prazo mínimo de 15 anos prorrogables con unha valoración sobre os 40 millóns de euros. Dende o Grupo Municipal do BNG rexistraron esta mañá ante o novo xefe territorial da Xunta de Galicia, José Manuel Balseiro, unha solicitude para visitar o novo auditorio da cidade.
A edil nacionalista Maite Ferreiro lembrou que no pleno municipal do pasado mes de abril xa se aprobara por unanimidade unha iniciativa da súa formación na que se pedía que se convidara a visitar a infraestrutura tanto aos representantes da corporación municipal como a colectivos vencellados ao mundo da cultura. Despois do nomeamento do novo delegado territorial da Xunta en Lugo, o BNG as Asambleas Abertas imos presentar por escrito unha solicitude para que os grupos municipais con representación no Concello poidamos facer unha visita ao novo auditorio de Lugo. O Grupo Municipal do BNG xa presentou no seu momento unha petición no Pleno do Concello para que se fixera unha visita guiada tanto aos representantes da Corporación Municipal como ao colectivo asociativo da cidade. No seu momento, no mes de abril, cando o señor Feijóo estuvera en Lugo, houbera unha visita, pero para xente moi selecta que decidiu o presidente da Xunta. Polo tanto, nos pensamos que quen realmente traballa pola actividade cultural do noso Concello ten que ser invitada a visitar de primeira man ese novo edificio para así tamén entre todos darlle uso e darlle vida en canto se poña a funcionar. E o Grupo Municipal do Partido Popular conseguiu o compromiso do goberno local para mellorar o firme das rúas Pousadela, Mazaira e Camiño do Souto. O edil popular Antonio Meijide manifestou esta mañá que espera que os socialistas cumplan cos acordos adoptados e que o fagan no menor tempo posible. Bueno, pues como todos los meses hemos aprovechado las comisiones de pleno para trasladar las demandas que día a día nos ponen en conocimiento los vecinos al Grupo Municipal del Partido Popular. Y en este caso, tanto en las comisiones del día de ayer como en las comisiones del día de hoy, hemos conseguido sacar una serie de compromisos para mejorar la calidad de vida pues, de numerosos vecinos en Lugo. En este caso, en concreto de 3 calles de la ciudad. Hablamos en primer lugar de la calle Pousadela, en el barrio de La Cheda, donde los vecinos nos demandan que se complete esta vía hasta la rotonda que da acceso pues, al centro comercial, a las instalaciones deportivas como pueden ser el Palamar, el Ángel Carro, así como también a las zonas verdes. Es una calle que está ahora mismo totalmente cubierta de maleza y en barro, en tierra, y lo que nos piden los vecinos es que se acondicione ese pavimento y que se desbroce y adecue esa zona. Y hemos conseguido ese compromiso por parte del grupo de gobierno. También hemos conseguido el compromiso para la calle Mazaira. La calle Mazaira es una calle que en su mayoría está recién urbanizada, pero han dejado 50 metros al final y la queja de estos vecinos es el agravio comparativo que tiene con el resto de la calle. Por eso también solicitamos que se mejore el asfalto de esa vía y además que se acondicione la iluminación adecuadamente, dado que tiene una iluminación prácticamente inexistente. También hemos conseguido arañar ese compromiso del Gobierno municipal. Y por último también conseguimos pues, un compromiso para mejorar el Camiño do Souto. El Camiño do Souto está en la Garaballa de Abaixo, en el entorno del barrio de Albeiros, y también es una vía utilizada por los vecinos de esa zona y se ha pedido desde el Gobierno, desde el Partido Popular hemos pedido que se acondicione ese camino, pues porque sobre todo en épocas de otoño e invierno pues es un verdadero barrizal y los vecinos pues lo necesitan y lo usan habitualmente. Así que 3 compromisos para 3 calles de la ciudad que esperamos que el Gobierno municipal lleve a cabo y cumpla lo antes posible con estos vecinos de Lugo, cumpla con el Partido Popular y por descontado cumpla con los vecinos para que puedan disfrutar de estas zonas de Lugo. E que se tomen medidas contra a praga de roedores que afecta a varios puntos da cidade é a petición que dende o Grupo Municipal de Lugo Novo lle fan ao goberno local. Xa que o voceiro da formación Santiago Fernández Rocha afirma que a proliferación destes animais é debida ao estado de abandono de algúns predios en edificar e sobre os que os seus propietarios non exercen ningunha tarefa de mantemento. Bueno, nada, que estamos vendo que hai preocupación en algúns sectores veciñais sobre a proliferación de roedores. Incluso dicíame xente o outro día no barrio da Piringalla que entraban hasta na casa, non? Claro, lógicamente iso é preocupante. O Concello ten temporalizado a desratización, pero isto non é suficiente se o Goberno municipal non insta e non toma todas as medidas necesarias para que todas aquelas fincas que están sin obrar e abandonadas no casco urbano non se manteñan limpas, non? Creo que isto é fundamental, é dicir, o Concello ten que tomar medidas drásticas para que os propietarios asuman a responsabilidade de ter adecentado as fincas porque é a maneira, entre outras cousas, de darlle unha maior hixiene á zona, non?
primeiro temporal chega a Galicia esta fin de semana con fortes precipitacións e ventos de ata 120 km por hora. Na provincia de Lugo, a Axencia Estatal de Meteoroloxía decretou alerta amarela por choiva e vento e alerta laranxa por oleaxe na zona costeira. En Lugo capital, espéranse refachos de vento de ata 80 km por hora e precipitacións entre os 20 e os 30 litros en 12 horas. E as temperaturas oscilarán entre os 6 graus de mínima e os 15 de máxima. Os efectos desta primeira borrasca de inverno remitirán dende primeiras horas da mañá do domingo. Nembargantes, dende entidades como o Concello ou a Deputación de Lugo, tomarán medidas de prevención para garantir a seguridade cidadá, como o peche dos parques públicos da Milagrosa e Rosalía de Castro ou dos xardíns da entidade provincial. Os usuarios poderán desfrutar de novo destes espazos cando o determinen os servizos de emerxencia municipal, que será previsiblemente o domingo ou o luns. Pois sí, medida de precaución, dado que dan ventos de 80 km por hora, o seu é sempre prever e non despois lamentar dentro do previsible, e dado que hai esa previsión, entonces se van a cerrar tanto o Parque da Milagros como o da Rosalía de Castro. Gran Muralla, unha das sete tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O adestrador do Club Deportivo Lugo, Luís César Sampedro, recoñeceu onte en rolda de prensa que terá que matizar a estrutura defensiva do seu equipo para enfrontarse mañá ao Girona. Luís César tamén eloxou ao conxunto catalán e dixo que é un dos todopoderosos da segunda división. Bueno, temos que matizar unha serie de cousas por a simetría do seu sistema, con 8 futbolistas polo carril central, 3 centrais, 3 medios e 2 puntas, e temos que axustar aí, non? Axustar defensivamente e desaxustarlos nós tamén cando teñamos pelota. Un equipo que xoga con 3 centrais, diferente ao Mirandés, diferente en cousas ao Mirandés pola disposición e polo tipo de xogo, e con moi bons futbolistas. Un equipo en xeral que cada ano ten unha evolución. Penso que o Girona é un referente porque era un equipo que hai nada estaba
nunha categoría inferior e ora todos os anos está en período de ascenso. Fai as cousas moi ben e cada ano, pois, insisto, ten unha evolución, ten unha continuidade do seu adestrador, o modelo de xogo é o mesmo e vai evolucionando e é un dos poderosos de segunda división ao día de hoxe, non? Xa era no pasado e este ano pois, sigue sendo un dos poderosos. Hai un plan de xogo que é variable con respecto ao partido do Rayo, sí. Porque, evidentemente, esa simetría que ten, pois temos que ter en conta. Porque non podemos estar en inferioridades numéricas en certas parcelas do terreno de xogo e temos que axustar aí. Sin deixar de ser o Lugo. Non, sin deixar de ser o Lugo. Estou falando do plan estratégico defensivo. Non do plan estratégico ofensivo. O plan estratégico ofensivo, pois, tamén, o sea, vamos a manter, temos que tamén variar algunha cousa por a súa presión alta, eles presionan, metense 7 xogadores no teu campo, non? E presionan con 2 puntas, máis un que se incorpora con 3, e hai que crear superioridade numérica nesas parcelas. E despois vendrá o duelo individual, o factor creativo de cada xogador, que os nosos xogadores teñan un bo día, que os deles non teñan bo, e nós tratar, desde a miña posición, tratar de axudarlle ao meu equipo para que encontrar os camiños da portería do Girona e cerrar os camiños que busque o Girona contra nós, non? Un equipo que ten claro o que xoga, moito cambio de orientación, moita chegada de área, pon centros constantemente, e os seus xogadores saben que vai vir un centro, e chega con 2 puntas, máis os 2 interiores, máis o carrilero do lado contrario, e é constante, non? Un equipo contundente, rápido, físico e con talento. E hoxe pode ser o gran día do boxeador Alberto Piñeiro, máis coñecido como o Piña, xa que esta noite terá a segunda oportunidade de levantar o título nacional de peso medio. Un título que xa estivo a punto de lograr o pasado mes de marzo, pero que unha polémica decisión arbitral arrebatoulle das mans. A partir das 10:30 da noite, o Pabillón Municipal dos Deportes acollerá unha velada de boxeo na que o lucense se enfrontará ao puxil madrileño Daniel Pérez Salido. O Piña confía nas súas posibilidades e onte recoñeceu sentirse moi preparado e dixo ter sensacións realmente boas. E dende aquí, só nos queda desexarlle moita sorte. A Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.